Antes de fin de ano estará rematada esta pasarela que conectará o Colexio Felipe de Castro de Bergondo co pabillón polideportivo. Esta infraestructura permitirá salvar o desnivel existente entre os dous centros, favorecendo a accesibilidade. Ademais, evitará que os alumnos teñan que sair ao exterior para acceder ás instalacións deportivas, posto que se trata dunha pasarela cuberta. Melloras das condicións de aillamento, mellora da cuberta, onde se fixa unha sustitución total da cuberta, unha mellora da carpintería exterior, optimización da eficiencia enerxética para mellorar as condicións das luminarias e do servicio de aillamento térmico do edificio. Esta actuación cun investimento próximo aos 100.000 euros vense sumar ás obras en materia de eficiencia enerxética, illamento térmico e reorganización dos espazos que se acometeron no centro educativo. Mellora tamén nas aulas, nunhas aulas que se fixeron, quitáronse os armarios e conseguiuse máis espacio, entonces unha mellora de metros nas aulas dos pequenos, dos máis cativos, e melloras tamén en pintado e melloras no que é eficiencia enerxética en xeral. Procedeuse tamén á sustitución da cuberta e a mellora da carpintería exterior do edificio.